Agora estou impresionado porque tantos medios de comunicación que están interesados por vir a Quiroga dar visibilidad ao que está pasando aquí. Gracias a conselleira María José por acercarte a Quiroga, gracias presidente por acercarte aquí, por unirnos para darnos ánimos a Quiroga e aos veciños. E como non son, non sei moito falar, hai de paso que a falar. Bueno, moitas gracias ao alcalde de Quiroga, moitas gracias a todos vos por un día máis, o 10º desde que declaramos a situación todos en toda a provincia de Ourense. Todos estamos aquí na provincia de Lugo como consecuencia dun incendio dos que máis nos preocupou no seu momento, nos sigue preocupando, pero no seu momento un incendio probablemente que vai a ter máis extensión, un incendio que empezou en Larouco, chegou ata aquí, saltou outra provincia e que os afortunadamente polo que nos estaban explicando os técnicos agora mesmo neste posto de mando avanzado requerindo todavía moito traballo. Isto non vai acabar hoxe nin mañán, pero é certo que xa están en traballos de perímetro e, polo tanto, o seguinte paso é conseguir estabilizar este incendio e a partir de ali os pasos para dalo por controlado e extinguir. Por tanto, moitísimas gracias unha vez máis aos que traballaron e están traballando neste incendio, moitos efectivos por suposto da Xunta de Galicia, brigadas de extinción, unidade militar de emerxencias, Guardia